Aguiño repartiu unha tonelada de percebe na súa exaltación. Veciños, visitantes e autoridades achegáronse ao porto local para degustar este produto que cada vez gaña máis adeptos. O protagonista ineludible da fin de semana foi o percebe. Aguiño celebrou a súa festa de exaltación e de interés turístico galego, a 27ª edición desta cita gastronómica que está a crecer ano a ano e que foi un rotundo éxito. Os comensais degustaron unha tonelada do Rei do Mar despois de facer longas filas de espera que comezaban na lonxa local e se estendían pola esplanada portuaria. Pero antes de poder degustar este crustáceo foron nomeados percebeiros de honra José Manuel Vilas, presidente do Xuventú Aguiño, e Ciprián Rivas, presidente do Ateneo Valle Inclán de Ribeira e un dos valedores do libro do centenario da Confraría de Aguiño. Estou profundamente agradecido á Cofradía de Pescadores de Carreira e Aguiño por este recoñecemento, a prol da actividade social e deportiva desenrolada na nosa vida, e que ten un significado moi especial para min. Este galardón non é froito do traballo dunha soa persona, é o resultado dun esforzo colectivo. Quero compartilo con toda a miña familia polo seu apoio e co equipo directivo da SD Xuventú Aguiño durante estes anos, ao longo dos 35 anos, que comparteu a miña paixón e dedicación día tras día. Convén rememorar aquí a Moncho da Caixa, a Matilde, a Teruca, a Rosa e a María actualmente, aos patrocinadores, adestradores e colaboradores. Que sen eles, afirmou, non se chegaría a competir na Primeira División Nacional Femenina, na Nacional Coxuvenil ou na División de Honra Cadete. Seguidamente foi Rivas o que recibiu o seu recoñecemento, que sinalou que esta festa do percebe debería de ser festa de interés turístico nacional. Recibir o percebeiro de honra obríganos, a ambos os dous, a seguir perseverando en dar a coñecer o oficio. Este oficio tan fundamental, este froito do mar, máis aló da nosa contorna, proxetando a imaxe dun pobo que leva xeracións enteiras xogándose a vida contra as pedras e as ondas para traer á mesa un manxar. Está ben que a Confraría e o Concello soliciten que esta exaltación sexa declarada Festa de Interese Turístico Nacional. A Secretaria de Estado de Turismo estaría mellor que despois de 27 edicións se lle concedera, pois méritos, señora alcaldesa, ten dabondo para esa certificación e señor patrón maior. E se hoxe estamos aquí celebrando as bondades deste marisco e grazas a unhas institucións como as Confrarías de Pescadores. Tamén asistiu á festa o director xeral de Pesca, Isaac Rosón, quen recoñeceu o labor dos profesionais que teñen o percebe como o seu modo de vida. A nivel personal, sinto unha gran admiración pola xente que sale cada día ao mar, arrisgando a súa integridade para conseguir este produto tan excelente, tan preciado para todos nós, non? Que se pode coñecer como verdadeiro ouro negro, vale? Creo que ben coñecido que os nosos mares non son nin mansos ni tranquilos, así que dai esa admiración tan profunda que teño por todos vós. Aguiño o seu percebe, como ben se decía na introducción, é sinónimo de excelencia. A día de hoxe é coñecido, máis alá das nosas fronteiras. Esta excelencia non deriva só do produto, vale? Deriva de toda a cadea de valor que hai detrás del, que fai que os que somos profanos do mar podamos desfrutalo nas nosas mesas. Esta excelencia ven das persoas que o fan todo posible, mostrando gran profesionalidade e un enorme respeto polo recurso cun compromiso firme de garantía de futuro. Logo tomou a palabra a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, puxo en valor a consolidación desta festa gastronómica á vez que destacou a importancia que ten o percebe no lugar, o que ratifica a Aguiño como capital mundial do percebe. Un produto de excelente calidade do noso territorio, onde todos os que nos acompañades ben sabedes quen recolle este produto e como se recolle. Aquí temos o mellor percebe que medra nas pedras onde impacta o Océano Atlántico, todo iso antes de atopar a calma na ría de Arousa. Temos nestes pratos un recurso mariño que garda a forza de cada ola ata que chega aos nosos paladares con ese profundo sabor a mar. E, para dar conta disto, temos hoxe unha tonelada deste produtazo, un produtazo recollido na zona norte entre Falcoeiro e Basoñas
por parte dos nosos percebeiros, esos héroes da cofradía de Carreira de Aguiño que saen a faenar cada día. Eu desde aquí pois quero ter unha mención especial para a agrupación de mariscadores, para todos esos que levan pois unha semana recollendo produto, en definitiva, para todos os que estades aí dentro traballando para que hoxe o resto poidamos disfrutar. Degustouse unha tonelada de percebe con racións de 20 euros. Foi posible grazas á organización e ao traballo dos profesionais e da Confraría de Pescadores de Aguiño, cos que colaborou o Concello de Ribeira e a Consellería do Mar. O patrón maior da confraría local, José Antonio Santamaría, agradeceu o traballo e apoio constante dos percebeiros de honra. Sempre da miña man, tamén do meu amigo Manolo, porque Manolo está aí sempre, tanto no Concello para botar unha man á cofradía, como tamén facer ver de que a cofradía é pobo, o pobo é a cofradía, ao final todos estamos nunha. O noso pobo é mar, e como mar como é, o representante, neste caso, o representante é a cofradía. De outro xeito, pois, como volvo a remitir, pois esta xente sempre estuveron con nós aquí, sempre foron embaixadores de aquí. Non ten que ver que estuveran aquí ou que estuveran fora, como no caso de Ciprián. Sempre embaixador e sempre falando da noso percebe, da nosa cofradía, do noso pobo de Aguiño e, en resumen, de Ribeira. Entón, non poden os dous levar mellor opción ou mellor agradecimento que o noso galardón que temos agora presente cada ano na festa do percebe. Os 1000 kilos de percebe preparados para a ocasión fixeron as delicias das centenares de persoas que se achegaron onte ao Porto de Aguiño.